Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela, pero que funciona. Nada de complicarse. Só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como a sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola, Ben. boas. Días. Así me gusta, con ganillas de comezar, así que imos aló. Cando arrancas a mañá activa e preparando cousas, facendo recados e facendo deporte mismamente tamén, o corpo está acelerado, está ben, estás mellor. Eu vexo no meu caso que a mellor estou na casa no sofá, que non me apetece ir a adestrar porque estou cansado, o que sea, e despois vou, adestro, falo con xente, paso xenial e salgo do xinasio e a tope de enerxía. Imos ca orelliña, cara a un lado e cara a outro. Movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Noemi, antes estabas aí cambiando a roupa e non sei que estabas a dicir, que te escuitei algo de que te daba rabia. Pode ser? Sí, Pero que era? porque está chovendo Ombreiros? e a xente que vai con paraugas en vez de deixar os teitos a xente que imos sin paraugas, pois métese por debaixo dos teitos tamén. Ah, bueno, sí. Entón tens que mollar doblemente. Moi mal. Cambiamos. A vos non vos fastidia? Sí, a mí algo de... Pero bueno, Eso fastidiame, sí. De feito, eu non compro paraugas nunca. A mí non me gusta É un tampouco. elemento que odio. Pero bueno, recoñezo que outro día comprei porque máis a cintura, cando vou a buscar o rapazo ao colexio, cando hai chuvia, pois non se vai mollar, non? Pero unha cousa que me dá tamén moita rabia, que me pasou onte indo ao centro comercial, por aquí ainda non tanto, pero por Madrid é increíble. Cambiamos e que tes que ir esquivando a xente constantemente. O sea, o que che leva un minuto se non hai ninguén, levache 5, porque uns frean, outros ocupan todo o carril, outros xusto se che cruzan no momento. Bueno, é algo que eu hasta que estuve por Madrid constante nin me daba de conta, pero agora, xuntamos pernas. E a vos hai algo así que vos dé así da vida cotidiana? a min o que me fastidia moito é por unha beira rúa é que este unha familia completa falando cos veciños no medio e medio, co carriño do neno, o can, o abuelo, eu que sei, toda a familia ali e tú non tes por onde pasar. Interrumpido o tráfico, non? Sí, pero é Cambiamos. que nin siquiera se fixan se vai pasar alguén máis. Digo, oiga, póñanse a falar, eu non sei, métanse nun portal, vai a unha cafetería, gasten un peso, non? Pois non, no medio e medio, a min iso fastidiame moito. Pulso no cellos. E Anxo. Eu as conversas no supermercado cando te encontras a alguén con que non tes moita confianza, en plan, Adentro. hola, que tal? Ben, e ti? Bueno, aquí, sí, aquí, tal. E quedaste aí un par de segundos dicindo, que máis? Conversacións incómodas, non? Claro, Cambiamos. bueno, veña, hasta logo, chao. Sí. Aquí facendo a compra. Sí, Tamén. Sí, sí, sí. E a ti, Estrella? Pois Dentro? eu o que vexo é que cando vamos pola beira rúa hai que circular pola dereita, igual que se fóramos pola estrada, porque poste no semáforo todo ocupado, os de frente todo ocupado, chegas ao centro e pa aquí, pa lá, vai pola dereita, vai pola dereita. Ai, tens que estar aí dirixindo ti o tráfico. Non, é que é por lógica. Moi ben, unha vez que finalizamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. E para a sesión de hoxe necesitamos un haltere. Nos imos traballar con este tipo de haltere que é o kettlebell. Se non tedes kettlebell, vale un haltere normal, vale? E se non, pois mesmo unha garrafa de auga, Un saco de patacas. Un saco de patacas, o que tiñas por... O saco de patacas vale, porque Sí, pa esta sí, pa ten asa, non digo nada. Así que nada, imos pasar primeiro co quecemento, non nos vai facer falta o kettlebell e cando pasemos a parte principal, sí que xa empezamos a traballar, vale? O deporte claro que mellora o noso humor. Moitas veces levantaste aí cunha neura, non sabes por qué, dices, bueno, non quero ir, non quero facer nada, non quero entrenar, non quero facer nada. Saes do gimnasio e saes novo. Despois da ducha xa saes activo e xa encaras a vida de outra forma. Imos comezar co quecemento, imos facer unhas torsións en crequenas, levamos a man cara ao chan, a outra abrindo aí e cambiamos a un lado e a outro. Cu cara atrás, pernas flexionadas e dándolle mobilidade a columna.
Acompañamos ca mirada. Vale, moi ben. Agora imos facer aí, imos elevar ese onllo, acompañado dos brazos, imos aumentando a temperatura corporal. Moi ben, un poquinho máis. Tres, dous, un, vale. E agora imos aí co skipping, tocando atrás. Tocamos talóns. Ai, mi mão se me luz. Notas as maniotas destes días, non? Uf, Nos gemelgos, mamaciña querida. Venga, un pouquiño. Imos entrando en calor pouco a pouco. Tres, dous, un, vale, moi ben. O humor é moi importante. Hai que estar sempre ca sonrisa nos beizos, porque resolves moitos problemas e evitas outros. Non quere dicir isto que nos teñamos que estar rindo todo o día, pero ter unha actitud positiva é moi favorable. Imos comezar ca parte principal. Imos coller a kettlebell. Imos facer agachamento lateral. Colocamos así, deste xeito. E o que facemos é, abrindo cara a dereita, ca perna flexionada, vou a un lado, volvo ao centro e cara ao outro. Oi, Dios. Veña. Facemos 10 en total. Iso é, o cu cara atrás, última a cada lado. Vale, relaxamos uns segundiños, porque imos repetirlo de novo, 10 segundiños de descanso e seguimos a traballar, vale? Está costando entrar aí na dinámica, pero pouquiño a pouco. Veña, imos aló. Veña, comezamos cara a dereita, collemos aire e solto. Veña, última a cada lado. Vale, moi ben. Iba tarde porque me doen os xonllos. Eu facíano demasiado rápido. Entonces, eu para facelo ben, no agachamento lateral, facía máis despacio. Non, o agachamento lateral sí que resultame cómodo estes halteres, os kettlebells. Deixamos agora xa o halter aí no chan, porque agora ven o peso morto. Total, imos facer 10 repeticións, 2 series. Colocamos os pés separados un poquinho máis da anchura das cadeiras. O que facemos é, deste xeito, baixando co lombo recto, cuño cara atrás, pernas semiflexionadas, collo aire e levando sempre o halter cerca do corpo, subo, aperto glúteos. Iso é. 3, 4, envío cara adentro, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, deixamos aí, descansamos uns segundiños. Ben, é que a min gustame moito traballar coa pesa, co haltere ruso, co kettlebell, gustame moito. Resultame máis doado que cos outros halteres. Entón, hoxe tuve unha clase maravillosa, gustoume todo. Veña, va, collemos de novo e imos alá, comezamos. Apretando ben os glúteos. Sete, 8, 9
e 10. Moi ben. A clase de hoxe ben, pero no cocemento sí que é verdad que estos non debíamos estar todos fríos ou algo, ou maniotas ou algo pasaba aí. E estábamos todos escarallados. Deixamos a kettlebell aí no chan porque o seguinte exercicio son os snatch, de acordo? Que é isto de coller, flexión, extensión, de acordo? Volvo a deixar e cambio co outro brazo. En total imos facer 10, 5 con cada brazo e volver a repetir o exercicio, de acordo? Ok. Imos empezar co brazo dereito, baixamos e arriba. E cambio. Iso, Veña, última con cada brazo. Moi ben. Deixamos aí, relaxamos uns segundiños e imos pasar a segunda rolda, de acordo? Veña, estamos ben, Deb? O... Sí? Sí, Estamos. Imos aló. Brazo dereito, cu cara atrás, comezamos. Arriba. Lombo recto. Última con cada brazo. Moi ben. Deixamos aí. Tamén nos snatch pasoume igual porque é que non sei que prisa teñen por facelo máis rápido. Non máis rápido é mellor. Entón eu prefiro facer mellor e non tan rápido. E o seguinte exercicio vai nos implicar o traballiño do ombreiro, de acordo? O que imos facer é coller a kettlebell e simplemente elevar ata a altura dos ombreiros. Non é o swing, vale? O que o swing levamos ata atrás, ese o ímolo a facer despois. Simplemente agora é elevación frontal de ombreiros. Sí? Veña. Colocamos nesta posición, separamos as perniñas, brazos sempre estirados, lombo recto, collemos aire e solto aí, ata a altura dos ombreiros, non máis. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos segundiños. Si, a elevación frontal, que normalmente me custa moitísimo cos outros halteres, con este levo millor. Incluso lle metín un pouco máis de peso do que lle suelo meter aos outros halteres, é moito millor. Veña, quédenos unha. Imos facer de novo este mesmo exercicio. Collemos aire e soltamos diante. Ánimo, 3 máis. E última. Moi ben. A verdade é que todos os exercicios con estes halteres como que se levan mellor. Pareceme que o agarre é máis dinámico, non sei. Gústame traballar con eles. Unha vez que rematamos este exercicio, imos agora traballar na esteira. Só imos facer un exercicio agora mesmo na esteira, despois imos volver a levantarnos, vale? Pero este exercicio é o ponte de glúteo, que é levar a pelve cara arriba. Imos colocar a kettlebell aí na zona da cadeira, pese para as anchuras das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, collemos aire e subimos, apreto glúteos, arriba, apoio vértebras e subimos. Van 2, 3, 4, subimos un poquinho máis, Noemi, 5, 6, 7, 8,
9. E última. 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. E imos facer outra serie. Estamos preparados? Estamos. Veña, imos aló, collemos aire, arriba. Outras 10. Van 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Imos levar aí os xonllos cara a nós uns segundiños, relaxar aí antes de poñernos de pé de novo. Cando fixamos a ponte de glúteo que había que poñer aquí na barriga, a min arrolábame, tive que poñer un dedo para dicir para queda, onde vas ti? Agora, se non me equivoco, ven o swing, vale? O kettlebell swing, que xa é o que fixemos antes de levar o kettlebell cara atrás e empuxar cara adiante, vale? Apretando glúteos, levando a pelve aí forte hacia adiante. Collemos forza cara atrás, co balanceo e imos aló. 1. 2. Embigo cara adentro, activando glúteos. 7. 8. 9 e 10. Moi ben. Veña, xa estamos aí ca parte final da sesión. Imos facer outra de kettlebell swing. Vai ben por agora, non? Moi ben. Ben. Veña. Comezamos aí cara atrás e subimos. 1. 2. 3. 4. 5, 6, aproveitamos a forza do balanceo. 8, 9 e 10. Perfecto. Veña, imos agora con outro exercicio que nos vai implicar a zona do trapecio e dos ombreiros, vale? E levar a kettlebell hacia o queixo, apuntando cos cóbados cara arriba, de acordo? Entón, colles nesta posición, collemos aire e solto arriba, levando sempre o haltere cerca do corpo. 3, 4, 5, esos cóbados apuntan cara ao teito. 6, 7, 8, pernas semiflexionadas. 9 e 10. Relaxa uns segundiños, relaxamos aí ombreiros, movemos un poquinho a cabeza, quédanos outra serie de 10 repeticións. Veña, non tardamos máis. Pernas semiflexionadas, brazos estirados, collo aire, solto arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Veña, imos agora traballar outra vez na esteira. Imos traballar os tríceps. Imos facer o empuxe de tríceps, o empuxe francés, que é o que facíamos antes cos outros halteres, que era de flexiono cóbados e estendo, vale? Como se nos golpeáramos o cráneo, que de feito tamén se chama así. Veña, flexión, extensión, flexión, flexiono os cóbados, estendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños e imos repetir. Imos ben, non? Entendo.
O empuxe francés ten o seu aquel porque, claro, estos kételes son así blandiños, pero non deixen de pesar o que pesan. É mellor non probar que te caian nos fuciños por si acaso. Veña, estiramos os brazos á altura dos ombreiros, flexiono os cóbados, aí, como se nos fósemos a golpear o cráneo, estendo. Non hai que leválo tan atrás, Anxo? Vale. Xa sabemos que ti golpeaste de pequeno, pero... É tú de grande, así que... 9 e 10. Relaxo. Claro, porque como enseguida pegaba aí na testa, pois dixen, bueno, pois estiros un pouquiño máis e así teño un pouco máis de rango de movimento. E foi por eso. Pero Edi dixo, non hai que facer así, hai que facer de outra maneira. Moi ben, agora imos coller de novo o haltere deste xeito. Agora sempre cos brazos estirados, vou cara atrás e volvo á posición de inicio. Sempre brazos estirados, cara atrás e a posición de inicio. Iso é... Cinco, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxa uns segundiños. Veña, estamos rematando, Pois que non se dilate moito, Estás cansada? Bueno, Houbo sesións peores, Houbo hai que sesións hai que peores. dicilo. sí. Hai días que se levan mellor que outros, pero houbo sesións peores, moito máis difíciles. Veña, collemos de novo, imos ca segunda serie, collo aire atrás e solto diante. Van 6, 7, 8, 9 e 10. Deixamos a kettlebell a un lado e pasamos aos estiramentos. Estiramos brazos, estiramos pernas. Moi bo traballo. Caladiños casi toda a sesión, Iso... Iso é un milagre. Algo pasou. Veña. Levamos xollo a un lado. Estiro o brazo, altura do ombreiro. Palma cara ao chan. Cambiamos de lado. Din que cando os nenos non fan moito ruido, están en silencio, algo trama. Algo sí, eso é isto é peligro. Ai, Xa cho digo eu. que tramaremos. Mentres haxa ruido, hecho dicir Noemí. Non pasa nada, que todo está en orden. Cando están calados é que... Hai que ir mirar un Sí, hai que ir mirar. Moi ben. Despaciño imos colocar de pé. Arriba eses brazos. Cara ao ladiño. Cara ao outro. Volvemos ao centro, doblamos bien da cintura, a un lado, imos cara ao outro, recordade na casa estirar todos os músculos, moito máis tempo do que estiramos nós, imos cara ao centro, subimos, imos tirar aí, agora, do cóbado cara abaixo, os tríceps, cambiamos. Moi ben.
fantástico traballo xentiña, moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Como sempre, recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo e a mente agradeceo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben, así me gusta.